Queixería Barral nace un pouco como a evolución do sector gandeiro en Galicia, non? Nos últimos 5 anos demos un salto un pouco maior, non? Preparar a empresa para ter unha boa estrutura para poder crecer. Más ou menos estamos nun 650.000 kilos e, bueno, andamos nuns 3.300.000 de facturación. Eu son Isabel Barral, son a responsable de calidade e fabricación en Queixería Barral e, bueno, o que tratamos de facer é un produto de calidade. Somos os fabricantes de queixo, Arzuollo e tetilla e desde o meu departamento o que facemos é garantizar a seguridade e calidade alimentaria. Fabricamos 4 tipos de queixos. Fabricamos o Arzuollo en distintos formatos, fabricamos o tetilla. Despois temos un queixo que xa non é dentro das denominacións de orixe, que é o semicurado riquiño, e despois temos un formato que traballamos xa tamén para tablas que se exportan a toda Europa, que é o queixo tierno gallego de barra. As claves para obter un bo queixo, pois desde logo é a materia prima, non? Ter unha boa relación grasa-proteína e unhas condicións pois dun leite tanto organoléticas como físico-químicas pois dentro duns parámetros que Queixería Barral exixe para producir os seus queixos. O que facemos é facer a receta do queixo, elaborámolo, a través dunha llenadora automática enchemos os moldes, que son os que acaban dando forma despois aos diferentes formatos de queixo que temos. Sácase das prensas, nós o que facemos é un prensado de máis ou menos 2 horas. O que queremos conseguir co prensado é a acidificación do queixo. Os queixos Arzuollo e tetilla son queixos que están entre un pH entre 5 e 5,5. A leite pensa que entra en 6,8. O que facemos ao longo de todo o proceso de elaboración é ir acidificando, controlando a baixada de pH, ata chegar a ese pH de 5, 5,5. O prensado que fai é axudar a desuerar e ao mesmo tempo acidificar o queixo. Non compramos directamente os gandeiros, nos compramos a través de uns primeiros compradores. Ao final temos trazabilidade, porque nos cando nos descargan a leite na queixería temos unha lista de gandeiros dos que procede. A garantía de que o leite está nas características que debe de estar para ser apto para queixo Arzuollo e tetilla, ao final o garante o Consello Regulador, porque os gandeiros se inscriben dentro do Consello Regulador, se lles fai unha serie de requisitos que teñen que cumprir para estar inscritos dentro dos Consellos Reguladores, e nós o que simplemente verificamos cando chega o leite á nosa fábrica é que efectivamente os gandeiros están inscritos dentro do Consello Regulador. A ver, lóxicamente, pois os queixos, tanto Arzúa como tetilla, eran queixos de pasta branda que lle costaba moito pois salir fora, non? Digamos, agora estamos traballando tanto a nivel de OS como de consellería, pois buscando un envase adecuado para que poidan viaxar, para que poidan incluso ser cortados, introducidos en tablas de queixo con outros queixos e, bueno, pois creo que é un salto importante que nos vai abrir moitos máis nichos de mercado. Estamos traballando coas denominacións de orixe para ser capaces de encontrar un envase que permita que o noso queixo non perda as calidades e poida chegar a todos os sitios, non? E tamén chegar en outros formatos e levar o formato de tetilla, sobre todo, que é un formato único no mundo, que só temos na Comunidade Autónoma de Galicia, que iso seamos capaces de leválo a todas as partes, e entón nos limita moito os formatos existentes ata o momento, pero, insisto, estamos traballando en elo e se vai a conseguir e as perspectivas do mercado son boísimas tanto para o Consello Regulador Arzuollo como para a tetilla. Todos, cando vamos ao supermercado, cando vamos aos nosos distribuidores, sabes que o ser de unha denominación de orixe é un aval con respecto a outros queixos que poden estar maravillosos, que non o dudamos, pero non tes as garantías que son o feito dunha denominación de orixe. Entón, hai que poñelo en valor, hai que traer talento ao rural e, sin duda, o camiño é ese da calidade.